Ola, moi boas, vamos con unha recomendación, con un eh, libro de Couceiro que María nos vai falar del Oxe, creo que é unha novela... Si, sí, Hoxe traemos unha traducción eh, publicada por William Mooning que se titula Apropiación indebida, unha novela sobre amor de Lina Anderson. Eh, autora, eh, naceu en Estocolmo no 1970... Iba a te preguntar, é eh, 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 sí, sueca... sueca. Y... E ali, bueno, desenvolve todo o Ela é licenciada en Ciencias Políticas e traballa de xornalista. E esta novela realmente foi un... No seu sé, momento, foi... Un, sale unho 2013, foi un éxito e ao mesmo tempo tamén tivo así algo de controversia. A protagonista, que é Esther Nilsson, eh, chamana para dar unha conferencia sobre un artista. Eh, resulta que ese artista, que se chama Hugo Rask, pois pues está, digamos, de público aí cabufulado para escoitar a a conferencia, non? Uh -huh. Entón, ao rematar a conferencia, eh saúdanse, conversa un pouco e a partir de aí pois pues, eh comeza unha relación, pero bueno, o de apropiación indebida, eh a relación é un pouco de de amor máis por unha parte que por outra, amor, obsesión, bueno, eh non esta cousa moi clara, non? Aí uh -huh. de aí veo un pouco a polémica co libro, non? Eh de Alguns comentarios incluso decían que se si coñecesen algún amigo que estivese metido nunha relación que non era con que, regal... que lle regalaría este libro para que se dese conta un pouco de, de de como é iso. non? Bueno, ¿no? pero que oreo bueno, eh... reflite na na novela, sí, creo sí, que sí. eh porque hai, hai diferentes relacións eh, moitas veces nas relacións de amor un, un perde, o outro gaña, un está máis enamorado, o outro menos, vale, e a veces esas relacións, o que acabamos eh, de decir, son tóxicas, non? É eh, un pouco eso, eh, fala pues, da, da ingobernabilidade dos sentimentos, uh -huh. Moitas veces eh, non podemos con eles, desde logo. Efectivamente. Pero, bueno, eh, por un lado, eh, un, está contado así un pouco dun xeito divertido, inda que tamén ten certa crueldade, pero bueno, interesante. Pero podemos pasar un, Un, ra, un un momento eh, eh sí, de sí, lecer entrando. lendo esta esta novela, ademais lese lese sí, rapidiño no, que que, sí. que ademais de Lena Anderson. Bueno, pois unha novela sobre amor, a apropiación indebida. Eh, se si queren un ratiño que non ten non é de amor amor, sino de relación. <laughs> bueno, é de, de relación, sobre amor, ah, sí. pero <laughs> bueno, o, o millor a xente xa le, xa leu en castelán. Pero ser, non ven que se non tradución ao galego, non ven mal, Lela tamén en galego, pois apropiación en de vida.